Presidente da Academia Galega, bello amigo Víctor Freixanes, moitas veces penso en ti, Víctor, porque cando, non, pero verás por qué, falando de cidades poéticas, de cidades, cando o fascismo sionista bombardea Damasco, lembro os nosos paseos polas rúas de Damasco, desa cidade tan fermosa. E venme esa lembranza. Moitas grazas á Academia Galega por terme convidado, a Ana Romaní e a Margarita Ledo Bandión, a este simposio especializado sobre Luis Villalta. Eu cambiei mínimamente o título que aparece no catálogo, no programa, e agora pasa a ser A cidade poética de Luisa Villalta, cun subtítulo que é un verso dela interrogante que di: haberá poesía en que salvarse? No primeiro libro de poemas de Luisa Villalta, Música reservada, 1991, establecese xa na súa obra poética un diálogo íntimo entre a poeta e o entorno urbano próximo, pois a autora saúda os edificios antigos, pedra calada, cristais irisados de ollar esquecido, e xa aparece aquí, neste libro, a cidade da Coruña e as súas nostalxias labradas en sólido tempo. Sendo así que a poeta recoñece neste espazo, velaí a súa impronta musical originaria no poético, unha harmónica vida dormida na pedra e unhas xanelas fechadas, beleza cautiva, que aínda proxectando outro verso, a serena expresión do silencio da arte, xa nos apuntan unha certa tensión, pasado inquietante dun hoxe caduco, reparemos neste verso da autora, dunha certa tensión entre o que Federico García Lorca enunciaba como elementos a captar no espazo da cidade. Vexamos unha visual xeometría patente e a floración dunha angustia nacida na conciencia poética fronte á realidade. É común afirmar que a poesía da cidade, como poesía moderna, nace con Baudelaire e coa súa teoría da multitude e da solitude. Mais a cidade na poesía xa existe na Ilíada. Aí a cidade destrúese. E hai poemas urbanos tamén na Biblia. Víctor Hugo, lembrémolo, confundía a cidade co universo e antes Dante Alighieri, na súa Commedia, fixaba como cidade infernal no sexto círculo do inferno a cidade de Dite. E non debemos esquecer, entre outros, e aquí xa foron nomeados outros poetas e outras poetas, a Joaquín de Belé e o seu soneto a Roma, do vaivén mundanal, ou ao propio Wordsworth a cantar a cidade de Londres nos finais do século XVIII. Luisa Villalta, dona dun eu poético e dun eu existencial, por veces metamorfoseados en vértices conceptuais de rítmica reservada, acabará, como dicía Walter Benjamin de Baudelaire con respecto a París, por converter a cidade da Coruña en toda a súa extensión real e metafórica en tema da súa lírica, sendo ademais que o alegórico figurativo e o simbólico pasarán a formar parte en progresión ineludível do ser da poeta e do ser da cidade. Mais antes de que isto aconteza, como así será xa no libro titulado Ruído, 1985, e sobre todo na explosión significante de En Concreto, 2004, a nosa poeta, aínda na súa música reservada de 1991, enfía un poema de delicada beleza que comeza cos seguintes versos: andei por Santiago pisando estrelas na noite. E a poeta, que recoñece as rúas compostelás con luces e clamores, cita no texto poético como un adianto nominalista ao En Concreto coruñés, a Rúa de Hortas, as Casas Reais, a Rúa Nova, a Rúa do Vilar, o Toural, as Pradarías, a Quintana e mesmo a Berenguela. A nosa autora fala de pedras orceladas, de luces nas xanelas, de grandes laxes, dun cantigar de fontes
nas rúas embozadas. Dunha cidade, en definitiva, onde o ceo peneira os ecos das esquinas. Neste caso, Luisa Villalta, 13 anos antes de En Concreto, xa actúa como unha flanés, unha muller que camiña polas rúas, unha rueira, ou paseante pola cidade. E utilizamos este termo flanés proposto pola escritora Lauren Ailkin, que Luisa Villalta asinaría compracida para suplir a forma baudelairiana flaneur. Pois foi o poeta francés pioneiro, iso sí, en unir no mundo occidental a cidade como espazo, como cultura material e como experiencia cotiá. E semella aquí que a flanés Luisa Villalta, no seu primeiro poema urbano publicado, fica namorada das rúas compostelás, como a señora Dalloway, personaxe e título dunha novela de Virginia Woolf, que ama camiñar polas rúas de Londres. Hai un poema en música reservada, un poema extraño, e moi extraño, direlles por qué. Prácticamente disposto para pechar o libro, mas emprazado antes da sección última titulada Poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, que nos ofrece un primeiro verso no que debemos reparar non sen certo asombro poético e conceptual. Rodéanos a muralla de Uruk. Isto coido que non yo comentei nin a Pepe Cácamo, pero Luisa tiña un proxecto para escrever un libro das cidades. E haberá poemas inéditos, algún a mellor incluso pode estar no meu arquivo, non? Que é inaccesível. Mas só publica este, o da cidade de Uruk, o único poema que salva dese proxecto. E vexamos o poema completo, porque é interesante para entendermos a súa trayectoria que a vai levar a ruído, que a vai levar sobre todo a En Concreto. Rodéanos a muralla de Uruk, a ben cercada, arredor bate o abismo, a silencios, contra a nada. Rodéanos a muralla de Uruk, a dos amplos mercados, onde compramos cintos e armas con que defendemos e guardamos as palabras das palabras. Arredor, a muralla de Uruk, a nunca vencida, protéxenos do vento e das flechas dos inimigos. Uruk, a dos fermosos templos, onde os deuses deliberan, a dos xardíns con camiños arredor da primavera, a das prazas no deserto, a dos cantos na noite, a dos murmullos e as festas. No meio da muralla de Uruk, as aguas xa nos van chegando á boca. Refírese aquí a poeta, como resulta evidente, á primeira cidade da historia, a esplendorosa metrópole denominada Uruk, e hoxe Guarca, no sul do Irak, citada no texto sumerio e mesopotámico que leva por título Poema de Xilgamés, escrito 2650 anos antes de Cristo. E cando Luisa Villalta remata o seu poema cos versos as augas xa nos van chegando á boca, é tremendo, tremenda imaxe. Está a se referir, ver aquí toda unha poética simbólica profunda e de carácter existencial, ao que contén a 11ª tabuíña de arxila con caracteres cuneiformes do poema de Xilgamés, é dicir, a traxedia do diluvio universal, despois bíblico, transmutada agora no presente en metáfora da propia existencia, a representación dun afogamento que nos abate a urxencia por respirar unha salvación. O poema villaltiano de Uruk, a cidade dos fermosos templos e dos amplos mercados, no dicir da poeta, é, no seu tecido simbólico, un antecedente do En Concreto coruñés, libro futuro da cidade ou a cidade transfigurada en libro. O tremor existencial no poema de Uruk, arredor bate o abismo, a silencios contra a nada, acaba ben explicitado
no último poema da música íntima e reservada da poeta, cando di que ela mesma fica contemplando como pasan as nubes da miña vida nun horizonte onde as árbores medran coas augas naufragadas da existencia, di a poeta. E vela aí, pois, a Luisa Villalta, tamén flanés, existencialista, en estado puro. No libro titulado Ruído, 1995, a nosa poeta cita a Wallace Stevens para nos trasladar a idea de que resulta igual viver nunha terra tráxica que vivir un tráxico tempo. E vemos xa nesta obra o nacemento dun eu poético que madura na visión civil e cívica da realidade. Conciencia da poesía, por suposto, mas tamén poesía da conciencia. A poeta dinos que a morte se fai fume de transformación ao longo da rúa, versículos de historia, e que o día está por todas partes negociando a fame e a ira, o excremento. A poeta activa e pensante cita ela a Vicente Huidobro, na miña cabeza cada cabelo pensa outra cousa. A poeta que estrutura a realidade dende unha fonda sustancia vital danos unha clave perfecta neste libro para entendermos a rítmica poética que vai ser marca da casa en toda a súa obra futura. Despois dos encabezamentos intermedios no libro, Roturas e a escada vacía, hai un poema no capítulo A vida dividida que expresa cumpridamente a poética de Luisa Villalta, citadina e cidadá, pegada á polis e potencialmente política, dona sempre ela dunha particular música urbana e dun fondo alento de raíz visionaria. No poema ao que agora nos queremos referir hai dous versos para nós auténticas traves de ouro que transparentan o espírito lírico e tamén a materia lírica da poeta. A cidade vocexa unha alba disonante e tras unha noite de música perdida. A poesía de Luisa Villalta, a súa poesía da cidade madriareva, é toda ela disonante. A poeta instrumentista, violinista, a poeta música, coñece moi ben as regras contrapuntísticas da composición musical, a regra franconiana, e sabe establecer na composición poética os principios xerais de tensión e distensión netamente propios da armonía. Ou dito doutra maneira, a súa poesía, a partir do libro Ruído, utiliza a disonancia e a tonalidade, o principio atonal, como forma expresiva, superadora, como diría Walter Benjamin, de calquera cromatismo ou adherencia romántica. Eu sei que Luisa Villalta, sempre gran polemista conceptual, gostaría de escoitar a aquel Arnold Schoenberg que dicía que as disonancias son as consonancias máis afastadas na serie dos armónicos superiores. Mais é ela mesma quen aclara nun curioso prólogo na obra Ruído o seu pensamento estético e poético a estes efectos. Di a poeta, entre o ruído e o sonido hai unha imposible distancia de interferencias. Vibracións erróneas ou desquiciadas, intercambios onde a claridade é só a figuración última do significado. Este libro é ruído, o propio libro é ruído, porque mentres a música se prolonga en ecos intermináveis abríndolle portas ao infinito, o ruído é, por si mesmo, un astro estourado cuxas partículas caen a toda velocidade e se desintegran de súpeto para ser sempre outra cousa, noutro lugar, con outro valor. Dentro, ensurdecido de vértigo, un corazón galopa o seu ritmo, fuxindo da propia fuga, arrasando e esquecendo. E esta é talmente a Luisa Villalta que dá comezo a un poema incluído na obra a que nos referimos, afirmando que o libro da cidade, outro verso, o libro da cidade pasa unha páxina ao completarse na esquina a liña das palabras
que xa van sendo olvidadas. E engade noutro poema derruído en clara referencia xa á cidade da Coruña. Perdeuse a cidade tras un decorado de luces sobre o mar entoldado. Esa mesma cidade, a cidade da Coruña, que acabará por ser no futuro, en concreto, centro total das súas páxinas, onde recoñece a poeta que na esquina da rúa unha rosa desfaise interminablemente con sonidos no sonido até a última voz indivisível. Como ben di Xosé María Álvarez Cáccamo, referíndose ao libro en concreto, 2004, estamos con esta obra diante do emblema dunha esmagante universalidade urbana, con verso tensado en mecánica deformadora de intención e crítica expresionista. Moi semellante a certos momentos de poeta en Nova York de García Lorca. E vela aí outra volta a música atonal dos poemas, dicimos nós. E por outra banda, Javier Gómez Montero afirma que este libro é unha lectura da cidade da Coruña que ofrece un campo de representación subxectiva para que a razón crítica analice os discursos do poder que determinan a sociedade. Cando a poeta declara que o seu nome é o da cidade alta, toma partido por un espazo como muller, como voz activa, en relación co universo urbano co que se identifica tanto no plano individual como no colectivo. Nacín en frente de min mesma, xa se leron antes estes versos, cando a pescadaría era un leito de sereas e a serpe demorada na voz dos meus avós. A poeta sábese moi ben do lugar, a cidade e o eu, a cidade e o corpo, a cidade e a historia, a cidade existencial. En concreto é, sen dúbida, un formidável mapa sensorial e sensitivo, cultural e político, no dobre sentido deste último termo, da cidade da Coruña. Gómez Montero fala con razón dunha cartografía topográfica mesmo, unida a unha indagación existencial e a unha sublimación ontolóxica, mas tamén nun plano mesmo instintivo, incorporando reflexión crítica e reivindicación grazas á memoria persoal da historia colectiva reprimida ou marxinada oficialmente que a poeta recupera e que a poeta representa. O xurado literario, e vou xa rematando, que premiou no seu día por unanimidade a obra en concreto, salientou no libro a existencia dun pensamento poético maduro, a presenza dun carácter expresionista na base dos poemas, isto resulta obvio, e un ser-estar dun equilibrio estilístico entre o conceptual e o visionario. A propia Luisa Villalta recoñeceu con posterioridade a súa identificación co expresionismo como modalidade artística, unindo este a un factor sentimental. A cidade é un grande edificio de sentimentos complementarios, di a poeta. O que nós interpretamos tamén como a admisión dun factor existencial entre emoción profunda e abstracción, velaí esa tensión, un expresionismo, en definitiva, con fondo humano e con fondo social, unha vida interior posta no orbe da materia e, ao mesmo tempo, como quería o filósofo alemán antes citado, un expresionismo, en concreto, entendido como un salto dialéctico con respecto á historia, á polis, e dicimos nós, á poesía mesma. En concreto, en definitiva, é un canto, música incesante e cadencia firme que tempera, que diría Wordsworth, a cidade da Coruña. Libro historia, libro plano mapa carta, libro das rúas, barrios, prazas,
libro dos ventos e do mar, libro arquitectura, libro estampa, libro rebelde que camisianamente se ergue contra as deidades e contra os amos. E outro verso da autora, contra os deuses caídos, contra os deuses dos lares caídos con Xerión e a dignidade labrada na raigaña da lingua. Haberá poesía en que salvarse? Interroga Luisa Villalta. Eu son a escuridade e asoma a lúa. Dinos. Detrás da poesía, a sombra que sustenta o día. Engade. E ficaremos sós, mar e silencio, expresa noutros versos Manuel Antonianos. Mas tamén recoñece, citando a Jean-Paul Sartre, é unha das citas do libro en concreto, que se escreve para dirixirse á liberdade dos leitores. Dadas, e fixen algún salto na lectura, dadas as circunstancias, miña tan querida e admirada Luisa, vivindo como vivimos nun tráxico tempo, a túa poesía sálvanos hoxe a todos nós. Moitas grazas.